boas tardes a todos, benvidos a todos, alcalde de Monforte, diputado provincial, concelleiros, amigos e amigas, todos. Hoxe damos comenzo a un debate que tradicionalmente tiñamos na Diputación Provincial, no Pazo Provincial. A experiencia foi moi boa, a través destes debates que iniciábamos con Economía Digital e el Progreso, que facíamos sobre debates que nos parecían importantes para a sociedade. Falamos do paro, falamos da crise económica, falamos da crise financiera. Durante o último ano tratamos temas moi interesantes e, ademais, creo que de rabiosa actualidade, por así decirlo, ¿no? E este ano decidimos que esas mesmas xornadas leválas a outros puntos da provincia, ¿no? Así, o antecedente máis inmediato é o debate que tuvemos sobre o mundo forestal en Viveiro, que despertou moito interés, no sentido de que falar de mundo forestal en Lugo en gran parte pasa tamén pola potencia forestal da Mariña, fundamentalmente vinculado ao mundo do eucalipto, pero non solamente do eucalipto, e en todo caso si se demostrou que o mundo da madeira nesta época de crise supuxo para a comarca, para unha parte importante da provincia, un verdadeiro sostén económico, non? E, sobre todo, unha evolución hacia o que podía ser e o que debe ser unha Galicia moito máis volcada no mundo forestal, nunha zona que ten unha ordenación, non se pode decir nunca perfecta, non? Pero sí con uns ratios de eficiencia moi importantes e, por tanto, nese sentido, a riqueza forestal é algo que está aí, non? É verdad que toda a reconversión do monte vai máis alá do que o entorno da Mariña, e a verdad que a potencialidade que ten a provincia de Lugo no campo forestal non é menor e, por tanto, é un dos sectores productivos onde nós temos que facer moita máis insistencia. O digo como antecedente porque esta segunda xornada ven a Monforte e ven da mao do debate sobre o viño e sobre os seus desafíos máis inmediatos que ten nesta provincia e, en general, nun contexto internacional. Cando falamos de Ribeira Sacra, como cando falamos de Monterrey, de Ribeiro, de outras denominacións, estamos falando, basicamente, de autenticidade, non? Dese valor añadido que teñen os produtos de Galicia, que se relaciona directamente ca calidade, e no caso de Ribeira Sacra, que se relaciona directamente ca autenticidade, sobre todo co valor engadido que se ven introducindo durante estes últimos anos, non? Seguro que é un traballo lento, paulatino, profesional, pero, como todas as cousas boas, pouco a pouco, que van dando o orixen a esa marca, a unha marca da Ribeira Sacra xa moi asentada, moi consolidada, pero, en todo caso, que é unha marca que, como todo, ten que evolucionar, supoño, a pesar das boas prácticas, que ten que evolucionar a un contexto distinto económicamente e enraizado nunha situación propia desta provincia, non? Por iso esta cuestión da marca da Ribeira Sacra, do viño da Ribeira Sacra, tamén está moi relacionada con retos de futuro, como ten esta provincia, ca Declaración de Patrimonio da Humanidade, que, a marxen das cuestións que se podan plantear, si figura como un distintivo que tamén se relaciona ca calidade, non? En ese sentido, todos debemos saber aproveitar o parte beneficiosa e corregir aquelas outras cousas que podan ser menos beneficiosas desa declaración. Pero sí que parece que é un obxectivo que pode contribuir tamén a enraizar nunha zona e a darlle todavía máis valor engadido. Estamos falando dun sector que, en cifras amplias, nos sitúan en un horizonte de 150 millóns de euros de valor, de casi 1000 empregos directos. En definitiva, é un sector moi importante, non? E que vai a máis. E estamos ante dous grandes condicionantes, que é o que nos afecta a esta provincia, que é a clave do envejecemento da despoblación. Este é un factor que está aí e, por tanto, é unha amenaza, se vexa por onde se vexa, contra que se ten que loitar, pensando na gran política, nesa gran política de Estado. Tense que loitar con incentivos, non con subsidios, e, por tanto, ten que ser objeto dunha política transversal, unha política a largo plazo, que require, guste ou non guste, pactos, non digo de Estado, pero sí pactos para loitar contra un problema que é esencial do noso país e, especialmente, das provincias de Lugo e Ourense. Ollo que en Pontevedra e en Coruña empezan a notar tamén síntomas de envejecemento poblacional, de problema de pérdida de población. Por exemplo, a provincia de Pontevedra perdeu 5.000 habitantes o ano pasado, non? Por tanto, xa non é unha cuestión solamente que afecta a Lugo e Ourense. Por tanto, ese cancro que é a pérdida demográfica supón pérdida de peso e leva aparellado tamén a despoblación, que é outro dos efectos que trae
o envejecemento poblacional e a pérdida de población, non? Ademais de outra serie de cuestións. Por tanto, requírense políticas de Estado, requírense políticas a largo plazo, requírense incentivos e non subsidios, en definitiva, tomarse a cousa moi en serio, porque supoño que tamén afecta, tendo en conta que moitas veces a idade media dos titulares de... Hola, Raquel, ven. Boas tardes. Está a delegada da Xunta tamén con nós. Pois requiere esas políticas de calado e, sobre todo, de acordo, non? E despois a cuestión relativa a exportación, que tamén é unha asignatura que é verdad que se está explorando con éxito, pero tamén ese parece que é o gran reto, non? A internacionalización das nosas empresas. En definitiva, que quedan moitas cousas, temos moitas cousas que facer, pero eu creo que os mimbres son os mimbres vos, e, por tanto, si debe saber toda a población da provincia de Lugo e toda a población de Galicia, que, efectivamente, hai sectores que deben marcar un liderado desta provincia no futuro e que debemos ser conscientes deles, e, por tanto, poñelos en valor, como humildemente intenta facer a Diputación, abrindo este tipo de debates, sobre todo para generar unha sensibilización sobre as cuestións que máis nos preocupan e que lle van preocupar, ademais, ás generacións futuras. Con ese ánimo é co que se fan estas jornadas por parte da Diputación Provincial, a través de Economía Digital e del Diario El Progreso, e con esa finalidade pretendemos poñer encima da mesa diferentes cuestións que preocupan aos lucenses e que son tamén responsabilidade dos lucenses. Con esa vontade o facemos, esperando, ademais, que sexan do seu agrado. E eu voulle ceder a palabra xa directamente ao noso moderador, a Julián, que será o encargado de presentar a quenes hoxe actuarán como ponentes e que despois gustosamente contestarán as preguntas que nosotros podamos formular e que derivarán tamén da nosa curiosidade e da nosa atención que poñamos nas súas explicacións. Hai un ponente que non pode asistir por un problema de fai uns momentos e, por tanto, tamén Julián explicará esa cuestión. En todo caso, benvidos, moitas gracias, que sexa de proveito estas xornadas e que todos podamos sair daqui con máis información e tamén con un espírito crítico, que é do que se trata cando se fan estas xornadas. Moitas gracias. Pues asistencia e a los ponentes. Economía Digital, como saben, es una web económica que desde hace un año, con la Diputación de Lugo, con el patrocinio de la Diputación de Lugo y con la colaboración del Diario El Progreso, viene realizando unas jornadas, primero en Lugo Capital y este año ya por otros núcleos de toda la provincia de Lugo, porque creemos que es fundamental tocar determinados sectores productivos y determinados ámbitos de interés allí donde se producen y donde se consideramos que es un elemento clave y capital en esas comarcas. Como comentaba el presidente de la Diputación, sucedió en Viveiro, con el sector forestal, y aquí en Monforte hemos considerado que, bueno, la capital de la Ribeira Sacra, pues el vino es lo suficientemente importante en la vida de todos como para conocer lo que hemos titulado hoy, que son los desafíos del vino, es decir, que son los retos que tiene por delante el sector del vino, las oportunidades también y los problemas que tiene que resolver, ¿no? Son muchos los prismas y los protagonistas del mundo del vino, ¿no? Nosotros hoy queríamos contar y contamos con la presencia, por supuesto, del presidente de la Denominación de Origen y también con el director del Instituto del Vino. Nos ha fallado, porque me ha llamado desde Escairón, se ha tenido que dar la vuelta, un profesor, el director del Máster de Internacionalización de la Universidad de Santiago, Miguel Otero, por un accidente que ha tenido su hijo en coche y ha tenido que volverse a Santiago rápidamente, directamente al hospital. Me llamó, ya les digo, desde Escairón, ¿no? El vino, como les decía, es industria agroalimentaria, pero el vino también es turismo enológico, el vino es el mundo cooperativo, el vino es la empresa familiar, el vino es la restauración, el vino es la exportación y la apertura de nuevos mercados, es la cultura en sí y es la seña de identidad de un país, ¿no? Por eso decía antes que son muchos los prismas que se pueden abordar desde el mundo a la hora de analizar el mundo del vino, como todos ustedes saben. Por ello, hoy contamos también con dos miradas diferentes sobre este sector, ¿no? Por un lado, de sobra conocido por todos ustedes, no hace falta presentación, José Manuel Rodríguez, el presidente de la Denominación de Origen del Consejo Regulador de la Denominación de Origen Ribeira Sacra, y nuestro anfitrión hoy, por decirlo de alguna forma, en esta casa. También es vicepresidente de la Conferencia Española de Consejos Reguladores
y bueno, al margen de experto bodeguero y de decir muchas veces que entró en este mundo por casualidad, bueno, lleva de su origen la presidencia, desde que se creó la denominación de origen en la presidencia, y tendrá muchas cosas que contarnos, sobre todo del balance del año pasado y de las perspectivas y las previsiones inmediatas que tiene el Consejo Regulador para este año, ¿no? Y otro de los ponentes que está con nosotros, Xoán Canas, representa esa otra parte de una realidad que es poliédrica, como el mundo del vino, ¿no? Él es el director del Instituto Galego do Viño, bueno, una organización que organiza cursos, eventos, premios, como ustedes saben, diferentes forums, e tamén sumiller, copropietario del restaurante Pepe Vieira, director de programación vitivinícola del Fórum Gastronómico de Galicia y también director del Aula de Vinos de la Fundación Novacaixa Galicia. Por tanto, son dos ámbitos distintos. Yo creo que el contraste de ideas es fundamental para poder analizar y para poder salir con conclusiones claras en esta jornada. Van a tener la palabra nuestros dos ponentes y luego haremos una ronda de preguntas, que yo creo que siempre eso es enriquecedor y el debate siempre es constructivo. Les dejo con José Manuel Rodríguez González. Pois, boas tardes. Eu gustaríame, pois, máis entrar no debate, nesas cousas que a xente, pois, considere falar sobre o que é a Ribeira Sacra, pero vou a, digamos, dicir unhas pinceladas do que é a denominación, como a vemos, como se ve desde ese punto de vista dun sector que naceu alá pro ano 90, que como as grandes cousas pois nacen a veces por casualidades, inda que eu que estudiei ali nunha casa en Lugo dicían que a casualidade é o consuelo dos parvos, é dicir, as cousas pasan por algo, todo ten un motivo, todo ten unha razón e un razonamento. Esta é unha denominación que nace lá por ano 90 con as sensibilidades de unhas feiras que se iniciaron nas tres comarcas vitivinícolas do sur de Lugo e do norte de Ourense, que eran Quiroga, Amandi e Chantada, por poñelas así en línea, e que nace pois dunha iniciativa en Amandi pois de un grupo de amigos que intenta recuperar unha feira que é a feira de Ramos en Sober, que era unha feira de ganado, unha feira comercial, e ocurreselle a boa idea de levar unhas barricas de viño. A mí tocou ir naquela primeira 11 barricas de viño para darlle á xente a degustar un viño daquela terra, non? Pois a ganado foi pouco, non se vendeu, pero o viño foi un algo que fixo que aquelo arrancara e surtira un xermen, que ao ano seguinte fixo que en Chantada se fixera unha feira, que en Quiroga se fixera unha feira, e aí pasaron 10 anos hasta que nace a necesidade de facer algo máis, é dicir, pois non chegaba con vender o viño na zona, non chegaba con que a xente naquelas feiras pois se venderan X miles de botellas, sino que o viño había que sacalo fora, había que tiña que viaxar, tiña que ser posible telo nun restaurante. E nace pois unha idea de sacar adiante unha denominación que sale como viño da terra, a primeira referencia lá no ano 90, reglamento no 91 e no 96, denominación de origen. Aquel proxecto afincado en dúas provincias, nun montón de concellos, e foi medrando, foi facendo que esta terra chamada Ribeira Sacra, que non pensar que eso foi algo que agora parece que é algo que estuvo sempre aí, non? E a terra sí sempre estuvo aí, e o espacio sí sempre estuvo aí, pero ali baralláronse moitos nomes para sacar adiante a denominación, e baralláronse diferentes fórmulas, e a ver como lle poñemos esta denominación, agora que acordamos xuntala, como lle chamamos, non? E houve unha votación, e afortunadamente coido que se acertouse con un nome que, como non era de ninguén, pois parece que foi máis fácil lanzalo, non? Fixéronse subzonas, o tempo foi levando a que hoxe as subzonas apenas se utilicen, porque hai que ter unha idea conxunta e é importante ser parte de algo grande, porque eso fará que ao sernos parte de algo grande tamén sexamos grandes e tamén teñamos salida de produto. E partimos de 300.000 kilos, estamos comercializando por arriba dos 5 millóns de kilos e temos o viño situado por o mundo adiante. Somos un interlocutor increíble que fixo posible pois que
que se desarrollara turísticamente o territorio, que sexa un destino turístico importante, que no último ano pois sexa ese destino que, en vez de baixar, medrou nun momento de crisis, que fixo posible outras derivas de outras economías, que sexamos un destino turístico marcado de cara a vir a un territorio, non xa unha botella de viño, senón un destino turístico dun territorio, e todo eso ligado a un produto que é o viño. Nós sempre dicimos desde o sector que Ribeira Sacra é moito máis que un viño. O viño é pois, un interlocutor que fai que unha botella de viño se poña nunha mesa en calquer parte do mundo, este falando dun territorio, este falando dun lugar. E pode falar ben ou mal, claro está. É dicir, como calquera que fala. Afortunadamente, pois, de Ribeira Sacra fala ben, e fala dun espacio natural, e ven deste territorio por o mundo adiante. E é certo tamén que todas aquelas zonas, aqueles territorios vitícolas, é moito máis fácil vendelos que os que non teñen viño. Porque o viño é como está declarado por a Comunidade Económica e por o Consello Mundial como un alimento, pero é un alimento que é como a llet, é dicir, é un alimento que se suprime, pois é como se suprime a llet, vanse unhas cuantas revistas a tomar viento fresco, pero económicamente tampouco pasa nada relevante, non? Home, co viño pasarían cousas relevantes, pero tampouco é un problema de alimentación mundial neste momento, é dicir, en algún momento foi, non? Porque incluso hai unha zona moi curiosa en San Remo, que é moi conocido, claro, por o Festival de San Remo, pero moi curioso que alá por o século XVII, ali non había viño, entón esas son as estribacións dos Alpes. Hacia o Mediterráneo e a xente morría de problemas gástricos por auga contaminada, non? E entonces o goberno obligoulles a plantar viñedo para que beberan viño e non tuveran problemas de saúde. É dicir, que o viño no seu momento pois foi moi relevante porque que sería tamén daqueles descubridores se non levaran viño, tamén morrerían de inanición, porque a auga no momento conserva o tempo que se conserva, non é os casos de xendía. Pero que digo que o viño, volvendo ao anterior, que non sería un problema de alimentación mundial, pero sí é certo que é o produto sobre o que máis se escribe, sobre o que máis se fala, sobre o que máis se opina, sobre o que máis cousas engarza ao lado del, de outras economías, de outras cousas, e que, por tanto, é un embaixador único para vender un territorio. E é moito máis fácil, e aquí estamos nunha terra que temos o Caurel ao lado, os Ancares, donde se leva invertido pois cantidade de diñeiro para vender ese territorio, e en canto pasamos pois do Manzanal dificilmente lle explicas a nadie onde quedan os Ancares, que é un sitio espectacular, ou onde queda o Caurel. Pero sí se sabe onde queda a Ribeira Sacra, pois desde Japón hasta Estados Unidos, e non saberán onde queda Galicia. E claro está, un americano, onde queda España non nos situará no mapa, pero sí sitúan o viño da Ribeira Sacra, por lo menos unha parte poblacional dos que lle gusta o viño. E esa dimensión que ten o viño, pois é unha dimensión distinta ao que ten calquer outro produto, que hai que aproveitala, que hai que entendela no seu conxunto, e que volvémonos á Ribeira Sacra e atopámonos pois que a realidade que temos hoxe, falaba José Ramón, pois o tema de envellecemento poblacional. Gustoume que non utilizou unha palabra que a min me ofende moitísimo, eu que vivo nesta terra, o reequilibrio. É dicir, sempre escoitamos falar do reequilibrio territorial. E claro, reequilibrar algo significa algo que algunha vez estuvo equilibrado. É dicir, aquí a mí gustoume falar de equilibrio, digo, a ver cando equilibramos as cousas, e despois xa falaremos de reequilibrio se algunha vez se desequilibran, non? Por tanto, neste territorio hai que equilibrar, no interior hai que equilibrar. E é ben certo que por as circunstancias que sean, pois nos últimos anos, pero desde hai décadas, pois un pouco se, digamos, as diferentes estruturas que se fixaron, os diferentes plantexamentos que se fixaron administrativos levaron a que eu diría que se fixaron de espaldas ao campo. E está claro tamén unha cousa, é dicir, as grandes economías do mundo teñen o seu campo traballado. Véase Francia, véase Alemania, véase Inglaterra, véase os Estados Unidos. É dicir, o territorio hai que telo traballado porque mentras o mundo sea mundo e mentras necesitemos comer
pois está claro que os humanos a primeira factura que hai que ter é comer. O primeiro que hai que garantir é a manutención. Por tanto, hai que ter o campo traballado para garantir esas cosas. E a maiores, pois en territorios como este, sería pois esa outra economía que estamos a falar. É dicir, volver á Ribeira Sacra 20 anos atrás e volver a unha Ribeira Sacra, pois a aquela Ribeira Sacra de hai 30 anos da Feira do Viño da Mandi, donde me recordo que de golpe a porrazo apareceron ali 5.000 personas e non había con que darlle de comer. E arrasaron con todo. O que había nas cantinas, nos bares e tal, porque non había esta infraestructura preparada que hai hoxe. Pois aquí chegan hoxe a comarca 5.000 personas e pasa nada. É dicir, teñen onde dormir, teñen onde comer, teñen onde pasar o día. E iso dáse porque foi evolucionando. Foi evolucionando con unha economía, cunha economía atractiva, porque aquí non se ven ao sol e playa, aquí vense ao interior, e vense a ver paisaxe. E o paisaxe é atractivo porque está cuidado, non porque este ao monte. É dicir, o turismo aquí non é unha consecuencia de desarrollo, senón que o turismo é un desarrollo consecuencia de que hai un espacio cuidado. É ao revés. A veces parece que se plantexa de outra maneira, como se o turismo fora o que vai a desarrollar as cousas. Non? O turismo é o que desarrolla isto é que hai un espacio natural, é dicir, que podemos vender esta foto. É dicir, esa é a cuestión. Podemos vender isto. Pero se isto está traballado e temos viñedo, e é atractivo por iso. Pero que se non o tuvera non sería atractivo. E, por tanto, non vería ninguén. Por tanto, pois esa economía de vir a xente aquí, esa economía do turismo, pois non existiría, porque monte hai non moitas partes, non é máis que monte, é máis en Galicia, non? Entón, ao final destas reflexións, pois, veñome á Ribeira Sacra, veño aos números, non? E nós somos digo a veces nas reunións dos Consellos Reguladores de España que se todos fixeran como a nós non tiñan problemas, porque nós bebémonos 2/3 do que producimos. Entón, pois, bueno, se eso fixaran os demás, pois non había excedentes, está claro. É dicir, ao beberse 2/3 non hai problemas. Nós temos 2.600 hectáreas, según o censo da Consellería, e está en maus de 12.000 propietarios. Entón, no Consello hai 3.000. Somos 3.000 viticultores. Pero deses 3.000 somos tan atípicos que hasta temos un censo de 1.000, deses 3.000, que non venden uvas. E que, bueno, que lle temos un representante no Consello, porque teñen que telo. Son parte dunha sociedade que pagan a súa cota, pero non venden uvas. Síntense partícipes de unha maneira de facer as cousas. E síntense partícipes hasta eses outros 7.000, ou algo máis, 8.000 e algo, que tamén se sinten partícipes dese conxunción que hai na Ribeira Sacra e axudan a manter a paisaxe tamén neses, e uns igual que os outros. E que reto temos hoxe en día? Pois está claro que temos un envellecemento poblacional tremendo. A nosa media das explotacións dos nosos viticultores apenas pasa 2.000 metros cuadrados. A media dunha parcela pois está nos 700 e pico metros de toda a denominación. E dices, isto é un problema, hai que xuntar ou non hai que xuntar ou que hai que facer. Ao final, nada é un problema ou todo é un problema. É dicir, a cuestión é valorar as circunstancias que temos cada un. É dicir, como é posible pois, desarrollar con estas circunstancias un territorio. Os franceses gustame moito, porque os franceses nunca falan cantos kilos collan, nin cantos litros tes, nin cantas tensión tes, senón canto che produce un metro cuadrado de viña ou canto che produce unha botella de viña. Porque esa é a única cuestión. Podes ter millóns de botellas e ter unha industria que está dando pérdidas e podes ter 10.000 botellas e ser unha persoa con moi bon nivel de vida. A cuestión é facer rentable o traballo que faz. E despois neso incide pois que a extensión sea maior ou menor ou que sea máis ou menos fácil de traballalo. Pero o importante é a rentabilidade do traballo que faz. Pois a Ribeira Sacra nos últimos anos logrou mantelo, é dicir, entramos nos lineales, pois vemos que os viños
digamos, de máis tiraje, das bodegas máis relevantes da nosa denominación, pois o viño empeza nos 5 euros, está dos 5 euros para arriba. Si vamos a denominacións que venden en Galicia, pois 3 veces máis do que nos producimos, é dicir, Galicia é un mercado increíble para, eu teño os datos dos viños tintos, bebémonos 25 millóns de botellas de viño tinto con DO. Todo Galicia produce unhas 8. E a Rioxa, que ten o 55% do mercado, pois vende unhas 14, 15, é dicir, 3 veces máis que a nós. E vemos, pois, crianzas da Rioja e da Ribeira do Duero, pois hoxe vémolos a 2 euros e pico así, nos lineales. E bueno, nós temos que competir con eso, porque eso está aí no mercado, e nós podemos dicir, oiga, que mire, que nos é moi complicado de producir, que mire o traballo que nos dá, pero un consumidor séntase nunha mesa e pide e degusta o que ele quere, o que lle gusta, o que está disposto a consumir, porque lle gusta un viño, unha carne, un peixe, o que sexa. Afortunadamente temos un produto que lle gusta a maioría da xente, e é tan relevante que nun estudio de Nielsen di que de cada 10 personas que proban un Ribeira Sacra, 9 siguen o bebendo. Non hai nadie que nos gane niso. É dicir, hai algúns que están tamén nesa liña, pero non hai nadie que este por arriba deso. É dicir, que de cada 10 que proban o noso viño, 9 o sigan bebendo. Ese é pois bueno, é unha sorte que no mercado teñamos pois unhas, bueno, esa fixación da xente sobre o noso produto, non? E despois, eses son, digamos, esas ventaxas, pero despois temos un inconveniente tremendo. Temos a población máis envellecida do país, no espacio no que estamos. E que pode pasar? A veces é unha cuestión que se plantexa, non? Que vai a pasar? Que vai a suceder? Pois está claro que as bodegas grandes, bueno, a veces, pois, ocasiona un certo trastorno a moita xente, pois ver que hai bodegas que están plantando extensións importantes de viñedo. Como dicindo, e cando lle produzan non van comprar uvas, non? Desgraciadamente ese non é o problema. O problema é que se collemos unha pirámide poblacional e cada un no seu concello é fácil facelo, sabe exactamente 2-3% arriba ou baixo a población que vai ter dentro de 10 anos. É dicir, eso, desgraciadamente, é un dato tremendo, pero é unha, é dicir, eso pode verse, é dicir, non ten ningún problema de sacar esa realidade. Por tanto, eles que si teñen un programa, vendo a media dos seus proveedores, están procurando ter como mínimo 1/3 de uva propia, como mínimo. E están planteando xa empresas de servicios para quedarse, para alquilar uvas dos proveedores maiores que teñen. Porque, senón, mantendo ainda solo a realidade do que temos hoxe de mercado, dentro dunhos anos quedaránse sin uvas. Por que? Porque o xubilado de 70, 80 anos, pois todos temos fecha de caducidade, pero alguén de 80 anos, para ir traballar á viña, ten absolutamente marcada. Como se afronta isto? Pois eu creo que podemos incidir nunhas cousas ou en outras, é dicir, é certo que hai cousas que podemos controlar e que podemos favorecer e outras pois non podemos incidir nelas. Eu, cando co meu amigo de Paradela, Mato, viñamos facendo o Camiño de Santiago hai 9 anos, atravesando a Rioxa, dispor de vendima, eles fan a vendima máis tarde, entonces estábamos pasando os povos da Rioxa. E había unha cuestión curiosa, lle dicía a Mato, digo, mira, a diferencia, por exemplo, do que pode ser a Rioxa con as zonas dos invernadeiros do Levante, non? Ali a maioría dos que estaban facendo a vendima era xente, bueno, ahora non se pode dicir, parece pellorativo utilizar nomes, pero, bueno, xente non do país, por dicir de alguma maneira, facémolo máis extensivo, non? Pero a cuestión é que pasabas por un dos colexios e era xente, é dicir, entre nos colexios, e a maioría da xente que había nos colexios eran inmigrantes, na Rioxa, e son. Por tanto, é unha economía sustentable, é dicir, a xente que traballa ali, non hai na propia comunidade e ven de fora.
pero vive no seu territorio do seu traballo, manda os seus fillos ao colexio, é dicir, é un inmigrante estable, porque hai unha economía estable. Non é o caso, pois, do ejido e de eso e tal, que é unha economía, pois, a veces basada en, bueno, a veces en aproveitar determinadas coyunturas sociais. Por que se dá na Rioxa? Pois porque é rentable o que están facendo. Aquí, pois teño claro que pasados unhos anos, pois aquí haberá xente que veña pois de outros territorios a traballar. Si somos capaces de manter a rentabilidade do traballo. E está claro que perderemos hectáreas, porque aquilo que non se necesite, que non haxa ese autoconsumo, que non se necesite para comercializar, pois abandonarase, pero sí se sustentarán esas 1000 e pico hectáreas que son necesarias para manter a estrutura productiva para a venta do produto para o exterior, non? E sustentarase, pois, con xente de aquí ou do outro lado, porque se aquí hai unha empresa que dice necesito tantos postos de traballo, necesito pois tantos traballadores van a vir, e se non hai que veñen do outro lado, a xente o que quere traballar, é dicir, se hai un traballo fijo nun sitio tal, vai a vir, como de aquí poden ir a outro lado se non teñen aquí o traballo. Da mesma maneira, a cuestión estriba en manter a rentabilidade do lugar. E no medio de todo isto, pois como aquí hai tamén representantes de diversas administracións, pois coido que hai que ter esta visión e velo, e se cadra, pois sendo un pouco crítico, pero non crítico, digamos, de mala maneira, senón vendo a realidade do tema, pois hai que ir pensando, pois, a cadra en preparar a xente, pois, que temos, pois, a xente xoven ou a parados, preparados para cuidar esas riquezas que temos e que van a permanecer. Falaba o presidente José Ramón, pois, que na zona norte o tema forestal. Aquí temos moitos espacios que teñen unha gran posibilidades forestales e, de feito, hai moitas hectáreas plantadas. Pois esa é unha economía importante, preparala, limpala, a transformación. É dicir, é unha importante economía que, además, necesita moita man de obra e que necesita, pois, que é unha maneira de sustentación poblacional no territorio e, además, económica no territorio. E necesitamos ter xente preparada tamén para cuidar as viñas e para ser capataces e para ser xente que leva unha cuadrilla e poda cuidar uns viñedos. E aí está, pois bueno, eses obradoiros e esas posibilidades que hai que sí lle van dar pois unhas posibilidades de traballo de futuro e non tanto a jardinería ou a carpintería ou outras cousas que certamente pois creo que pouco futuro lle van a dar, non? E bueno, e dito isto, pois creo que como unha reflexión así en voz alta, pois eu son optimista neste territorio, coido que ten unhas posibilidades importantes, coido que vamos a ser todos capaces de sustentalo con iniciativas pois desde Patrimonio da Humanidade a outras iniciativas, pero tamén é responsabilidade de todos cuidar determinados espacios, determinados iconos. Este é un territorio atractivo, pois, por exemplo, poñemos un caso, pois a Ribeira de Doade, a Cova, estes espacios, a ladeira de Belesar, hai que ir pensando que eses lugares hai que mantelos. E hai que mantelos vivos, e a veces a cadra non vai chegar solamente o sector vitícola para manter esa postal viva. Esa postal que fai que seamos un destino turístico, que seamos diferentes, e que a xente veña aquí que, por tanto, se desarrollen outras actividades turísticas, outra economía que é o turismo. E iso hai que irlo valorando de cara a plantexar pois, posibilidades e líneas para favorecer que eso se manteña. Hai zonas como a Cinque Terre en Italia, que son patrimonio da humanidade, donde, pois, por exemplo, montaron monorrotarias para poder acceder aos viñedos, ou donde zonas como Río Maiore, pois hai unhas, lle puxaron auga, lle puxaron monorrotarias, é dicir, porque é a postal que vende todo o territorio. Entón, coido que hai que reflexionar nese concepto máis global e menos particular se isto é deste concello ou daquilo. É dicir, estamos falando dun amplo lugar que é a Ribeira Sacra e que todos creo que temos que plantealo como unha conxunción de cara a mantelo vivo, porque senón certamente non é só o que cae a viticultura, senón que arrastra
ao resto de actividades. E con isto acabo e despois entramos a debatir o que se considere. Vale, moitas gracias, José Manuel. Ten a palabra Xoán Canas, do Instituto Galego do Viño, que vai facer unha exposición. Gostaríame, como decía, agradecer a vosa presencia hoxe aquí, do mesmo modo que a invitación que me fixo Economía Digital para participar nesta mesa redonda hoxe aquí, a pesar de que inicialmente comentelle que era unha persoa políticamente incorrecta e que ademais non tiña moita idea de macroeconomía, se acaso un pouquiño, tampouco moito de sentido común. Agradezo tamén a presencia do presidente da Diputación porque representa a atracción da prensa e este pequeno acto seu para nós significa moito. Probablemente sen a súa presencia non habría tanta foto mañán na prensa e para o mundo de viño eso é importante. Ben, dicía Ortega y Gasset que ninguén está en posesión da verdade absoluta. Eu tampouco, pero veño aquí a falar un pouco da miña verdade. Con isto non pretendo, pido disculpas por anticipado, se firo a sensibilidade de alguén, non é a miña intención. A miña mirada, como dicíades antes, é crítica, pero sempre constructiva. Penso que a autoevaluación é moi positiva para medrar e, sobre todo, para avanzar en termos de calidade. Ben, gustaríame para empezar felicitarvos porque considero que hai tres clases de personas no mundo. Aquelas que fan que as cousas sucedan, aquelas que ven suceder as cousas e aquelas que non saben nin o que está sucedendo, non? Ben, realmente o estar aquí hoxe nunha charla como esta, desde o meu punto de vista, é o principio do cambio, non? E querer cambiar é unha actitude tremendamente positiva da que creo que a Ribeira Sacra e Galicia pois precisan nestes tempos, non? De convulsión socioeconómica, non? Ben, antes dicíades que necesitamos unha nova xeración na Ribeira Sacra, non? Moi ben, esta nova xeración, desde o meu punto de vista, ten que ter determinados valores, entre eles estes que falamos, non? Se buscamos o que significa a palabra emprender no dicionario da RAE, non? Nos fala de acometer, comenzar unha obra, un negocio, un empeño, especialmente se encerra en dificultade ou peligro. Isto da dificultade, moitas veces, hoxe en día, ten moito que ver coa administración. E o peligro, penso eu que debe referirse aos bancos, non? Porque realmente, a hora de emprender, o gran perigo, case sempre, reside única e exclusivamente neles. Se falamos de innovar, o dicionario di que mudar ou alterar algo introducindo novedades. Sí, pero que novedades? Ese é o pequeno kit da cuestión. Desde o meu punto de vista, moitas veces se innova desde unha perspectiva errónea, equivocada. Copiar non está mal, pero copiamos os que o fan mal, cando costa prácticamente o mesmo copiar o que o fai ben, non? Entón, moitas veces estamos un poucado desenfocados en como innovamos, non? Isto pareceme unha das claves da importancia de cales son os retos na Ribeira Sacra ou en Galicia en termos vitivinícolas, non? Ben, é unha estadística que di que o 94% dos proxectos que un inicia nunca se levan a cabo, non? De acordo? Pero penso tamén que hai que ter fe e que ser perseverante nun que un cree, non? Decía Martin Luther King, I have a dream, e mirade hasta onde foi capaz de chegar co seu soño, non? Penso que Galicia, que a Ribeira Sacra, é unha zona cunha grande carga poética, dunha grande carga de ensoño, e que desde a miña visión tense que loitar moitísimo máis do que se está facendo para conseguir os soños que un ten en levar adiante pequenos proxectos, non? Porque, como antes dicía moi ben o presidente da denominación de orixe, esta é unha denominación de orixe tremendamente minifundista, non? O sea, isto consta de pequenos, moi pequenos soños de un montón de xente, non? Entón, a miña idea é un pouco pasar a acción, non? É dicir, olvidarnos un pouco de todo isto de estar na oficina pensando, dándolle voltas, facendo números, etcétera, etcétera, para realmente salir da libreta, sentir a cara no aire e pasar a acción, non? O sea, esta sociedade, esta denominación de orixe, necesítate, non? Necesita da túa valentía, do teu arroxo, do teu proxecto, para sair adiante, non?
Ben, dende o meu punto de vista, os dous grandes retos son o coñecemento e a comunicación. Se falamos un poquinho de cada un deles, dentro de coñecemento, podemos facer, para empezar a falar, un pequeno resume da situación actual do sector vitivinícola en Galicia. Centro en Galicia e non en Ribeira Sacra, porque penso que o paraguas, e logo falarei un pouco máis delo, debe ser un poquinho máis extenso. Ben, como dicía antes, non son unha persoa que teña moita idea económica, non? Entón, bueno, eu valoro isto desde unha importancia que escapa a esta simple cualificación material, porque opino que vai moito máis alá, non? Económicamente estaríamos falando de 500 bodegas, pero 500 bodegas se nos referimos solamente a ese nicho central de mercado sin todo o sector añadido que conleva ao redor del, como sabedes, bueno, infinidade de negocios, non? Ben, en Galicia falamos. Destas 500 bodegas, bueno, pois supoñen o principal recurso e repercusión total do futuro das comarcas nas que se sitúan, entre elas, pois, Ribeira Sacra, non? E atinxen responsabilidades tan sumamente elevadas, por iso dicía que se escapa desa cuantificación material, como son a fijación de población no rural, cousa que nos preocupa a todos e como puso de manifesto os anteriores poñentes, está caendo a xente que vive no rural, nas nosas aldeas, é algo importante. Bueno, a economía vitivinícola pois procura fijar poboación no rural. Desenvolvemento sostible deste rural. Conservación do medio ambiente. Bueno, abandono de cultivos. En estos dous puntos conlevan para mí unha parte moi importante que antes se tocou así un pouco de soslayo, que é o feísmo, ese gravísimo problema que temos en Galicia no rural, non? Dicíamos o abandono de cultivos e o enoturismo, non? Esa palabra máxica que nos inventamos fais uns anos e da que todo o mundo fala, pero que moi poucos pasan a acción ou que moi poucos se atreven incluso a definir, non? Creo que a Ribeira Sacra en concreto, Galicia en xeral, pero a Ribeira Sacra quizá máis que outros puntos, ten un enorme potencial enoturístico, pero increíble, creo que non nos facemos ninguna idea, pero vai a depender da nosa capacidade para xestionar os recursos que a naturaleza nos proporciona. Ben, sumado a isto, hai unha proxección de Galicia no exterior vinculada a un produto de calidade que vai ligado a un territorio, que é Galicia, pero que, ademais, ese territorio é específico e irreproducible. E por se isto fora pouco, vai ligado a unha cultura e a unha historia milenaria. E, ademais, ten un montón, un patrimonio xenético enorme, tremendo, de variedades autóctonas, que fan que os nosos viños sexan inimitables no resto do mundo. O sea, que penso que non vos sorprende, non? Pero realmente isto é potente, non? Entón, bueno, pois estes viños inimitables teñen unhas características singulares que falan de orixinalidade aromática, dunha frescura vibrante no padal e un gusto, en definitiva, diferenciado nun segmento de mercado cada vez máis uniformizado, estandarizado, non? Entón, bueno, Galicia hoxe en día representa, en termos vitivinícolas, un enorme potencial de progreso. E a pregunta é esta, non? A cantas zonas do vello ou novo mundo vitivinícola lles gustaría gozar de semellantes condicións? É dicir, estamos no punto cero de partida para facer o que queiramos. Depende solamente de nós. Bueno, chegado a este punto tamén de nós e dos políticos. Porque moitas veces, desgraciadamente, o político pois ten un poder tan ilimitado que fai que o territorio que goberna bueno, pois se desenrole ou non en función das súas decisións. Por eso moitas veces estas decisións son extremadamente complexas e conlevan, bueno, pois o desenrolo futuro de comarcas ou poboacións, non? Ben, se facemos tamén
Bueno, antes falábamos tamén, alguén comentaba da xeración de negocio, non? Vinculada vitivinícolamente. Vale, como decía antes, o sector enoturístico, con todo o que leva acoplado ao seu redor, penso que dá unha oportunidade de negocio, diría incluso ilimitada, non? Por exemplo, sen profundizar demasiado no tema, cantas empresas, decíamos que había 500 bodegas, solamente falando en bodegas en todo o que vai ao redor. Decíamos que había 500 bodegas. Cantas empresas pensades que hai en Galicia especializadas en comunicación vitivinícola? No? Cero. Cantas credes que hai en marketing vitivinícola? Cero. Cantas credes que hai que se dedican a unha cousa tan, pode parecer desde fora absurda, como o deseño de etiquetas? Unha. E lle vai de lujo, non dá feito. O sea, as posibilidades son tremendas. De feito, hai moitas bodegas aquí en Galicia que contratan estes servicios a empresas catalanas, porque aquí non as hai. Entonces, realmente, pareceme que hai un potencial de traballo moi, moi grande aquí detrás, moi grande. Vale, entón decía que se facemos unha... Bueno, non vou a entrar aquí porque pensaba que realmente a outra persoa que nos iba a acompañar hoxe falaría de internacionalización, me habían comentado e tal. Entón, bueno, o meu resumen do sector actual vitivinícola global é moi sinxelo, non? Esta fotografía da páxina web que vendemos, que é Wines from Spain, vale? Que é, bueno, un pouco o portal vitivinícola que abre o mundo cando alguén no mundo se interesa por o que pasa nos viños en España, vale? Isto é unha parte do que sale aí, non? Ben, alguén sabe onde está a denominación de orixe Uclés? Alguén sabe o que pasa aí en Plailevant, por exemplo, que aparece aí? Ninguén. Deste mesmo modo, cando alguén abre esta páxina e ve Ribeira Sacra, tampouco sabe onde está. Entón, aunque nós, visto desde aquí, pensemos que somos a última pesicola do deserto, non nos somos, ni moitísimo menos. Hai un gran traballo de comunicación por facer e temos que mandar un mensaxe claro. Este mensaxe non é claro, é un pastiche de colores pegado nun folio. Non é para nada claro, para nada. E iso é o que estamos transmitindo de Wines from Spain. Traía un enlace, pero desgraciadamente non podemos ver porque aquí non hai wifi. Este enlace é como podía ser calquer outro, non? Pois era a páxina de viños de Sudáfrica, vale? Wines from Sudáfrica. O mensaxe de Wines from Sudáfrica é clarísimo. As bases, o sea, é conxunto xa de entrada, é un, para todos igual, un. E as bases nas que se basan, vistas desde o punto de vista dun galego, parece extremadamente sinxelas, non? O sea, parecen verdades de perogullo, e o son, pero non as explotamos. É dicir, calquera das mensaxes que lanzaba este vídeo cúmpleas cualquera dos viticultores que traballa en Ribeira Sacra. Solamente que eles saben poñelo en valor, saben vendelo e dino. Nos dámolo por obvio e non o dicimos xa directamente, non? Entón, bueno, penso como unha das claves tamén que debemos mandar unha mensaxe clara. Nos tempos que corren, pareceme extremadamente complicado, por así dicilo, que nos, como Galicia, ou como viños atlánticos, ou como viños da cornisa noroeste atlántica de España, nos estamos gastando, penso, isto de economía vai, un montón de pasta en multiplicar as denominacións de orixe. Entón, cando asistimos a ferias en Alemania, en Estados Unidos, en Italia, en Bélgica, en Holanda, moitas veces a representación galega vai dividida en cando menos as denominacións de orixe. Ahora tamén hai algunhas deputacións que están as ferias e van por libre con turismo, non? Que, bueno, aquí antes falamos de enoturismo, esa é outra, non? Aquí hai un ente de turismo que é Turismo de Galicia, pero paralelamente hai un montón de entes máis de turismo vinculados a concellos, deputacións, etc. etc. Creo que os tempos son para aunar esforzos, para ir xuntos da man, porque ao final vendemos todos o mesmo, e se non somos capaces de conseguir que algún periodista estranxeiro, aficionado do viño, turista, chegue a Galicia,
o punto de que chegue a Galicia. Unha vez chega a Galicia, xa veremos que facemos con el, pero de ponto ten que chegar hasta aquí. Entón hai que facilitar esa chegada. E unha vez este aquí, pois non é tan difícil que visite varias zonas vitivinícolas, porque ao fin e ao cabo estamos a 1 hora, 100 kilómetros máis ou menos uns dos outros, non? Entón, o noso competidor non é Valdeorras. No, desgraciadamente non é Valdeorras, é moito máis complicado que iso. Non é Valdeorras. É certo, como dicían antes, que aquí 2/3 da produción véndese en Galicia. É para reflexionar tamén sobre o dato. Non sei se é positivo ou negativo, pero é para reflexionar, non? Vale. Entón, desde o meu punto de vista, as dúas claves para os retos son a formación. Por que a formación? Porque, de entrada, para saber se nós estamos a seguir unha boa senda, un camiño axeitado no noso traballo, temos que saber, en termos vitivinícolas, que é a calidade. Cando falamos de viño, falamos de viños de calidade. Que é a calidade en termos vitivinícolas? Alguén podría dicirme que entende por calidade en termos vitivinícolas? É complexo. Pode parecer subxetivo. Non o é tanto. Jane Hunt, que é unha Master of Wine que se encarga precisamente de examinar os Master of Wines, unha periodista británica, acuñou un término para definir a calidade dos viños que é oblique, vale? Oblique significa 4 parámetros que cumplen os viños de calidade. Alguén podría dicirme algún? Que parámetros pensades que ten que cumplir un viño para que sexa de calidade? ¿No? Presentación. Sería para venderlo, pero lo importante es lo que va dentro realmente. Uno sería equilibrio. Los vinos tienen que ser equilibrados, sin aristas, redondos, ricos. Otro es la profundidad. Los vinos tienen que... Decía hace poco un viticultor amigo, decía, si un vino, si dentro de una botella solo hay vino, poca cosa. Efectivamente, ¿no? Tiene que haber profundidad en los vinos. Tienen que transmitir el territorio, los suelos de los que provienen. Tiene que tener intensidad, ¿vale? Sabor. Esto no quiere decir que un vino, como por ejemplo los Pinot Noir que hacen en Borgoña, que son tremendamente delicados, fragantes, sutiles, muy light, por así decirlo, no tenga intensidad. Sí tienen intensidad. Cuando los metes en la boca y cierras la boca, se expanden como un paraguas, ¿no? Sí hay intensidad. Y la cuarta sería la complejidad, de la que todos también hablamos en muchas ocasiones. Bien, esto es el acrónimo que habla de equilibrio, que es balance, profundidad, length, sería la B, la L, intensity, la I, complexity, la C, ¿vale? Este es el término oblique que acuña la calidad en términos internacionales de los vinos. Vale, ¿cuáles creéis que son los parámetros para hacer un vino o para que cómo el comensal entiende o como el cliente entiende la calidad de un vino? ¿Cuáles creéis que estos son los parámetros? El primero sería la mejor materia prima, ¿no? Para hacer un gran vino. Sí, ¿no? En esto estaremos todos de acuerdo. Sin una gran materia prima no puede haber un gran vino. Y entendemos por grandes vinos, ¿no? Porque creemos que nuestro destino en Ribeira Sacra, en Galicia, como minifundistas, é facer grandes viños. É dicir, nós non podemos poder competir nin hoxe, nin mañán, nin pasado con China, por exemplo, non? Que está ahora plantando viños, fai unhas extensións brutais de terreo e tal e cual. Entón, o mellor, donde teremos que mirarnos nestes lineais de supermercado non son cos viños de Rioja que venden a 2 euros, senón con aqueles que venden a 20 euros. Aí é onde temos que pasar os nosos parámetros, o mellor. Entonces, creo que estamos condeados, por así dicilo, a facer viños de calidade. É a única salida, viños diferenciados, porque é a nosa idiosincrasia. Antes dicíamos as posibilidades que temos, as cartas que temos na man, hai que xogalas. Esas cartas falan todas de diferenciación. Entón, penso que aí hai unha línea, non? Entón, decíamos que, vale, que efectivamente, que para facer un gran viño hai que ter unha gran materia prima. Esta materia prima pasa por uns cuidados no viñedo hiperexhaustivos, por unha viticultura de alta calidade, de francotirador, casi me atrevería a dicir, non? Vale, o segundo paso, o último, se queredes, cal sería? Unhas prácticas enolóxicas correctas, non? Unha mellor vinificación. Moi ben, con estes dous parámetros penso que podríamos decir que temos un gran viño.
Vale. Pero que pasa se este gran viño que conseguimos con estes dous parámetros, cando vas a tomalo, póñencho a 25 grados de temperatura ou nun vaso de plástico? Entonces non valen de nada estes outros parámetros que veñen detrás, co cual o tercer parámetro será un servicio adecuado. E como conseguimos un servicio adecuado? Con formación, pero temos que dar unha formación de calidade. E como conseguimos mellor vinificación? Con formación, pero unha formación de alta calidade, o nivel dos mellores do mundo, porque os nosos viticultores non merecen menos. E como conseguimos a mellor materia prima? Con formación. Na clave está toda aí. Os retos que temos que asumir a futuro están todos na formación. E por último, despois deste servicio adecuado, hai que intentar apreciar o viño, é dicir, o comensal, o cliente que lle estamos vendendo o viño nunha tenda, nun restaurante, onde sexa, temos que tratar de metelo, por así decirlo, neste noso mundo do viño. É dicir, que intente apreciar os valores que nós tratamos de transmitir. E isto é a base de falar na orella do cliente, tratar de convencelo e explicarlle, mira, fíjate nesto, fíjate naquelo, tal. É dicir, crear cultura vitivinícola. Nos agora estamos a piques, cun pouco de sorte, de que nos concedan o patrimonio histórico da humanidade. No 2001 concederonllo a zona do Douro en Portugal. Hai un boom enoturístico brutal naquela zona. Pero non só por eso, ven tamén por unha gran explotación dos recursos que teñen canto a aeroporto, ven tamén definido porque levan 250 anos, son a primeira denominación de orixe, 250 anos acuñando viños de calidade. Isto que fai é que deixa un pozo, un legado cultural vitivinícola na sociedade, non? Antes apuntaba moi ben Xosé Manuel e dicía que aquí levamos 20 anos, non? Efectivamente. Entón, eles nos levan 230 anos de ventaxe. Bueno, hai que suplilo, pouco a pouco. Pero é importantísimo que vaya calando esa mensaxe, ese legado cultural na nosa sociedade. É de vital importancia para facer desto unha economía sostible e un ben de país, non? Ben, entonces con estos 4, entonces sí teríamos xa un gran viño, non? Vale. Ben, estos son os círculos de Ebbinghaus, vale? Un filósofo tal que nun momento determinado fixo estes diagramas. Cal creedes dos puntos roxos que é o máis grande? Son iguais, efectivamente. Son iguais. Todo depende da perspectiva con que se mire e todo depende de a quen te arrimes. Entón, realmente o interesante é a distancia entre círculos, non? Se o valoras desde un punto de vista de coñecemento e ti estás no círculo deste daqui, onde está rodeado de outros círculos máis grandes, e ti sínteste grande acompañado dos grandes, mal vamos. Hai que sentirse pequeno, pero cercano aos grandes, para poder absorber coñecemento deles, non? Ben, e por outra parte, decíamos comunicación, non? Esa capacidade de comunicar. Para comunicar é fundamental a confianza. Ou tamén podríamos decir a autoestima, a fe, incluso, non? Esta fe que se supón move montañas. Ben, esta confianza ven determinada por dous parámetros. A experiencia, un ou outro. Nun caso é a experiencia, cando ti tes moita experiencia, moitas tablas, eres capaz de desenvolverte con moita soltura en diferentes mercados. E eres capaz tamén de producir con moita calidade en base a esa experiencia. Nós, a pesar de levar, pois desde os romanos, non, 2000 anos facendo viño, temos pouca experiencia. Por qué? Porque temos pouca experiencia en termos de calidade. Hasta ahora, en Galicia, o viño era, bueno, un produto, como todos sabedes, de autoconsumo. É dicir, na casa producíamos viño, do mesmo modo que producíamos verduras, e do mesmo modo que producíamos patacas, e do mesmo modo que producíamos, etcétera, etcétera, non? Unha serie bueno, un produto agrario, sin máis, como outro calquera, de autoconsumo, para abastecer a familia, non? Entón, o salto, bueno, en termos a nivel nacional, casi tamén podríamos falar igual, non? Entón, o salto realmente hacia a calidade é un salto moi recente. Falábamos hace un momento 20 anos ou incluso menos, pero en termos nacionais, non? Entón, temos moi pouca experiencia. Co que podemos suplila?
con formación. Volvemos a pescadilla que se morde a cola, non? A formación é a clave dunha sociedade a futuro, en todos os términos, en todos os sectores, non? Moi ben. Vale, e por último, unha mensaxe un pouco na mesma línea da que empezábamos, non? O sea, esta línea de activarse, de chamada a acción, non? Existen 5 sillas por cada persona no mundo. Non deixes que te atrapen. Mantente activo. Nada máis. Saúde e gracias. A min chamaba a atención, falabas Xoan de que representaba o viño unha oportunidade de negocio ilimitada, non? Ilimitada. Entón, nese sentido, eu quería plantexaros, que lle pediríais, te falabas tamén dos políticos, non? Que lle pediríais ao sector público en xeral, é dicir, as administracións, a Xunta, para potenciar o sector e ao mesmo tempo tamén onde debería mirarse noutras denominaciones de orixe, por exemplo, a denominación de orixe Ribeira Sacra, e non falo de España, falo de fora, non? Porque vos que tedes experiencia noutros ámbitos, noutros países e coñecedes moitas denominaciones de orixe, por onde credes que poden ir os tiros? O sea, todo o sector privado e o sector público, Máis que eso, o certo é que é unha queixa generalizada, é dicir, somos un país moi dado a mirar sempre pos políticos, pero é a nivel xeral. Hai 2 semanas estaba en Canarias e planteaban o mismo, e dicían, ali puxeron en marcha unha historia que tamén aquí neste país plantexan o facela. Unha hora por aí vou salir explicando algunhas cousas, porque a veces hai cousas que se empezan a poñer como unha bola, non se explican e parece que son grandes cousas. E en Canarias puxeron en marcha unha denominación de orixe en Canarias, unha animalada, para que entenda todo o mundo, unha verdadeira animalada. Unha cousa é ir xuntos a promocionar, como dicía Canas, que eso sí é certo, é dicir, non podemos ter 40 organismos facendo 40 cousas diferentes, porque ao final perdemos a capacidade de chegar a ese sitio. Ahora, cada terra ten as súas cousas singulares, é dicir, non podemos vender o mel que a castaña, podémoslo ir xuntos a vender mel e castaña. Podemos ir a Madrid e facer unha presentación dos viños galegos, pero tampouco podemos dicirlle, oiga, mira, que están aquí todos estes remexidos de todas as bodegas galegas. Ahora, se o facemos xuntos e alquilamos un espacio para estar pois cada fin de semana pois o viño dunha denominación, se facemos no mesmo sitio, se contratamos a mesma empresa de comunicación, pois vainos a salir pois infinitamente máis barato e teremos pois a semana do viño galego, pois por exemplo en Madrid, que creo que nesa línea iba o que dicía antes Carlos. Pero eu as administracións o facer cousas, pois o volvo ao anterior. Non lle pido máis que a veces pois ter esa sensibilidade de preguntarlle pois aos que vivimos na casa como nos gusta para onde abra a porta, porque ao final nesta casa, que é a Ribeira Sacra, pa ben e pa mal, este territorio mantémolo os que aquí vivimos. É dicir, e claro, a veces póñense a facer obras na casa dun e aparece cando ibas a abrir a porta para un lado, resulta que agora ten as bisagras para outro e bueno, e certamente causa uns atrancos importantes e non chega, digamos que non fai o efecto positivo que tiña que facer. Pois mira, como que cousas necesitaríamos hoxe? Eu creo que o plantexei antes, é dicir, pois ter esa sensibilidade, ese traballar en conxunto, cando se vai facer algo, pois contar co que hai, é dicir, hai que facer as cousas tendo en conta a realidade que temos. É dicir, pois temos a dimensión de viñas que temos a población que temos a estrutura que temos. E con esa estrutura temos que procurar facer cousas. Temos que facelas, non temos outra opción. Temos que facelas co que temos. Nós nin temos viñas llanas, nin podemos meter vendimadoras, non podemos montar determinadas estruturas que hai noutro lado. E despois tamén a veces, pois tamén, vamos a ver, ser consciente da realidade que temos. A veces en algunha reunión empeza a falar algún e digo, oye, certo, somos casi 500 bodegas en Galicia, temos unhos viños xeniales, en blancos, pois estamos nas revistas especializadas no top, algo impensable hai 4 días, porque total o desenrolo do viño en Galicia deuse hai nada, hai 4 días.
Xa quixeran outros, é dicir, unha denominación como a nosa, con 5 millóns de kilos, pois, por decir, na famosa guía do Parker temos 26 viños con máis de 90 puntos, é dicir, se iso o trasladamos estadísticamente a tanto por cento, pois igual somos a denominación de España que máis ten, tendo en conta a produción que temos. É dicir, temos sitio no mundo, pero tampouco podemos olvidar que todo Galicia cabe en algunha bodega da Rioxa. Sexamos conscientes tamén do que significamos, do que somos, donde estamos, que é o que somos realmente. E se o temos claro, creo que temos un futuro tremendo. É dicir, eu son tremendamente optimista con isto, pero sendo, é dicir, xuntarnos para facer cousas conxuntas, non cousas remixidas. É dicir, cada un temos a nosa realidade. Falar de Monterrey é falar dunha realidade, pois, de un territorio que fai unhos viños xeneales e que é a única zona de Galicia que verte po Douro. Pois ten unhas características diferentes á Ribeira Sacra. E a Ribeira Sacra fai unhos viños diferentes a Valdeorras. Por qué? Porque é outro clima e porque é outra terra. E Rías Baixas pois fai uns viños pois diferentes aos que fai o Ribeiro. Por qué? Porque cada un ten unha climatoloxía e unha terra distinta. E hoxe pois poñernos a reivindicar o amandi dos romanos dai 2000 anos que collía o Bierzo, Valdeorras, Ribeira Sacra, Ribeiro, Rías Baixas, pois sería unha denominación da repera. Se houbéramos empezado cando empezou o Douro, pois teríamos unha denominación con 200 anos que sería unha cousa espectacular. Pero, a realidade que temos hoxe é outra, distinta. E que hai que garantir en sitios como este? Pois que se manteña vivo, e para eso sí, as administracións, pois eu gostaríame que de fondos europeos, como teñen na Cinque Terre, ou como teñen no Mosela, ou como hai no Valés, ou como hai noutras zonas europeas como a Valtelina, pois tuviéramos monorrotarias que pudera, pois en vez de se cadra, facer moitas carreteras e moitas pistas en algúns sitios que é tremendamente dificultoso facelas, pois ter unha estrutura que che fai posible chegar a cada viña con unha máquina que nin impacta no terreno e que é fácil e que garantiza que se poda chegar sin ter que facer cursos de cestería para andar subindo por aí, porque cestos ao carrelo, porque o certo é que, claro, aquí se collemos de medias pendientes, e a veces digolle así en algunha charla a xente, digolle, pero pensai que hai que 30 metros cunha pendiente tipo dunha escaleira dunha casa, 30 metros é unha casa de 10 pisos. E sube tú ao piso 10, que as bolsas solo, e volvo a baixar por a escaleira, e sube e baixa por unha escaleira, que non se facerá por un monte, por un sitio. É dicir, as distancias aquí son moi complicadas e hai que procurar facer cousas que fagan posible chegarse ás viñas e facer ese traballo pois máis fácil, máis adaptable, con os accesos donde se poda entrar xa non con tractor, que un pequeno viticultor que ten unha pequena parcela que non necesite comprar un tractor para chegar á viña, que pode chegar co seu coche. Son pequenas cousas. Ao final isto son un espacio de pequenas cousas, de pequenas economías, non temos esas grandes estructuras vitivinícolas. Pero tamén hai outras zonas en Europa que non o teñen e, sin embargo, son superrentables e podemos falar, pois, se falamos, non sei, do Val da Ostra, pero podemos falar da Gran Xampaña, que son 32.000 hectáreas en máis de 28.000 propietarios. Cunha media de menos dunha hectárea por propietario se quitamos as grandes bodegas. E, sin embargo, é superrentable. A cuestión é ter unha adaptación ao territorio que temos e facer un traballo, é dicir, vender o conxunto. É dicir, quen sabe que, por exemplo, que Bordeaux son máis de 10 denominacións, creo que 16 ou 17 denominacións. Sin embargo, aquí conocemos Bordeaux, porque é o gran paraguas que cubre a unha denominación. Eles venden no conxunto. Ahora, que ten que ver Soters con San Emilión? Pois xa fan hasta viños diferentes. Hasta é outro tipo de viño. É dicir, que a cuestión está en realmente ter claro o que somos, ter claro que é o que necesitamos. E hoxe, pois, non necesitamos nin que a administración nos veña a vindimar nin podar, que nunca o fixo, nin o fará, nin falta que fai. Pero sí que se fagan esas pequeniñas cousas a veces, é dicir, eses pequenos accesos que fai posible que cousas se movan, esas pequenas axudas para que empresas de servicios se poñan en marcha e podan seguir mantendo esas estructuras, e diría, volvo a aquel primeiro, é dicir, procurar equilibrar algunhas cousas, é dicir, e claro está, se unha bodega
plantexa unha estrutura productiva na zona que non teña que levar a línea eléctrica á bodega como pasa na actualidade, que teña un servicio pois de wifi, de línea telefónica que lle permita pois traballar. Son esas pequenas cousas que esas sí que dependen da administración, non dependen de persona en cuestión. E tamén hai que ter en conta, ahora que estamos falando de patrimonio da humanidade, pois que en zonas de patrimonio da humanidade como a Cinque Terre é un sitio que recomendo ver como concepto, e o Douro, que o temos máis cerca, como dentro do que é patrimonio da humanidade se plantexa pois unha estrutura que permita a millora productiva. É dicir, o Douro, hai 100 anos, recórdome o Bianchi, que foi secretario, Fernando Bianchi de Aguiar, que foi presidente da OIB e secretario de Estado de Agricultura en Portugal, e un día por esta carretera que vai na ribeira de Sober, que vai ali desde Soutochao, que a maioría coñecedes, hasta que vai salir a Mandi, pois leveino ali e dicía, e máis, esta é a viticultura do Douro do século XIX. E o Douro, fai 100 e pico anos, tiña unha estrutura tamén muro a muro. Eles, como empezaron antes, e, por tanto, pois levan moito avanzado, pois prepararon socalcos de maneira que podan ser en gran parte, nos sitios que puderon, pois plantexar ao ser máis anchos unha certa mecanización. Eso hai que deixalo previsto. Esas cousas hai que deixalas abertas para garantir o futuro. Ou chegar, por exemplo, algo tan controvertido que sempre se escandaliza cando se fala a ribeira de Chantada, mira tú, chea de casetas, había que tirar con todas. Eu lles digo, vamos a ver, eu non teño os meus anos, pero vamos a ver. Eu recordo a ribeira de Chantada todo aquilo a monte, prácticamente. E afortunadamente, gracias a que veu xente e foi facendo unha caseta e tal, hoxe está toda a traballar. É dicir, o plan B a eso é a ribeira de enfrente que está ao monte. É dicir, hai que analizar as realidades de cada sitio. Eso non significa que cada un faga o que lle dé a gana, que neso sí que estou de acordo que non pode facerse. A Cinque Terre é un exemplo de cordura neso. É dicir, vemos pois que hai casetas e bodegas no medio da bodegas industriales como unha cooperativa que hai no medio da ribeira, pero está metida na estrutura do que é o terreno. E se alguén monta unha caseta ou fai un lugar de ocio, ten que seguir mantendo a estrutura do socalco. É dicir, que as cousas non se conservan con tolerancia cero, consérvanse con adaptación á realidade que vivimos neste momento. E exemplos a Ribeira Sacra, eu sempre digo que é o gran exemplo da adaptación. É dicir, o maior atentado ecolóxico do noroeste español nos últimos 2000 anos foron as médulas, e hoxe é patrimonio da humanidade. É dicir, se hoxe se plantexa facer iso, van á cárcel todos. Tirar unha montaña, levar auga non sei que, en Monteforado cambiar un río furando unha montaña, é dicir, a sociedade ten que adaptarse no momento e facer cousas que sean coherentes á realidade, ao momento que vivimos, sin distorsionar. E hoxe, afortunadamente, temos medios para facelo. Pero que o que se faga hai que facelo con sentidiño, outra palabra tamén en desuso, que creo que hai que utilizar moito. Non sei se... Eu responder... Que pasou aquí cando foi o plan de reestruturación do viñedo? Porque Acaba de responderche e despois respondo che iso eu, seguido. Sí. Respondo anterior e despois respondo che iso. A miña pregunta é que foi o que pasou. Disculpe, un momentiño, vai respostar Resposta Xan anterior a pregunta que fixemos respondamos tamén, que el quere, e logo pregunta, parece. Moi ben, eu encanto a pregunta que precisamos dos políticos. A min pareceme que precisamos axudas non en termos económicos, sino axudas en forma de presencia, o que dicía ao principio, non? Que o político este nun acto de viño fai que teñamos visibilidade. Por poñer un exemplo, este luns que ven organizamos unha charla en Santiago de Compostela a que ven o mellor sumiller do mundo. O mellor do mundo. E cando chamas a prensa, e que políticos van? Acojonante.
acojonante. O poder político, o sea, é tan ilimitado nos nosos días, estamos nunha sociedade excesivamente politizada desde o meu punto de vista, non? Entón, o que lle pediría é ese apoio que necesitamos para ter presenza, pediría tamén unha visión de futuro máis ampla en termos de non que vai a pasar dentro de 4 anos na Ribeira Sacra ou no sector vitivinícola en Galicia, sino que vai a pasar dentro de 20 ou 25 anos. Hai que loitar por o que vai a pasar dentro de 20 ou 25 anos, non dentro de 4. E tamén me gustaría que tiveran outros asesores externos. É dicir, penso que, con todo respeto, que soamente as denominacións de orixe non son o interlocutor válido para o desenrolo plural do viño en Galicia, porque están excesivamente politizadas. Entón, é unha opinión como outra calquera. E despois, en canto a en que espellos mirarnos, en que outras zonas a nivel global, pois, efectivamente, como dicía ao principio tamén, hai que copiar, pero hai que copiar dos bos, non dos malos, non? Entón, se Canarias o fai mal, pois non vamos a copiar de Canarias, pero podemos copiar dos bos. Antes dabas un dato que me parece moi interesante, que como fan os franceses, non? Para mí, un espello onde mirarse é Borgoña. Borgoña é unha denominación de orixe que ten 27.000 metros cuadrados, isto é dicir, máis ou menos a superficie de viñedo que ten Galicia, prácticamente igual, e casi 200 denominacións de orixe. Cuidado, casi 200 denominacións de orixe. E, en cambio, é o paradigma da calidade do viño a nivel mundial. Por qué? Bueno, pois porque saben facer do minifundismo un valor en alza, non? Entón, a mí pareceme realmente un espello no que mirase. Entón, como dicía antes, as denominacións de orixe poden e deben, desde a miña opinión, ser moitísimas máis dentro de Galicia. É dicir, por exemplo, aquí que ten que ver unha viña que está en Doade, con outra que está na Peroxa, con outra que está en Chantada, con outra que está en Tribes, con outra que está en Belesar, con outra que está en Pantón e con outra que está en Sober. Non ten nada que ver unhas cos outras. Podían ser tranquilamente denominacións de orixe distintas. Por que non? O importante é que a mensaxe que comuniquemos sexa clara. E a mensaxe é Galicia ou Noroeste Atlántico, como queramos chamalo. Pero ten que haber unha sola mensaxe e unha sola promoción. Senón, difuminámonos completamente. Entón, cal é a mensaxe que mandan os franceses? Borgoña. A todos nos sona Borgoña, verdad? Borgoña non é unha denominación de orixe, é unha zona vitivinícola. As denominacións de orixe que están dentro da Borgoña pois serían Chambartán, sería Clos de Bulló, sería Echesó, etc, etc, etc. Cosas que non nos suenan a ninguno, pero realmente son otras. Lo mismo pasa en Burdeos, lo mismo pasa en Italia, Piamonte. ¿A quién no le suena el Piamonte como terminología vitivinícola? Hombre, Piamonte fantástico, unos viños espectaculares, Barolo, Barbaresco, pero cada un deses pueblos é unha denominación de orixe. A denominación non é Piamonte, está composta, en este caso, por 13 denominacións moito máis pequenas. Entón, sí que creo que na pluralidade, sí que creo que debe haber moitas máis de os dentro de Galicia, por que non? Pero baixo un paraguas común. O sea, a promoción, os esforzos, que son titánicos, o sea, estamos invertindo unha cantidad de pasta tremenda, penso que irían mellor enfocados se fóramos en común, que ao fin e ao cabo, pois, bueno, parece injusto para o contribuinte que teña que pagar todos estes despilfarros de os que temos, non? Que parecen completamente excesivos. E por último, pois creo tamén que temos que ter claro que queremos ser a 20-25 anos. Antes dicía champán. Champán vende o kilo de uva a 6 euros. Canto vendedes aquí? Non chega un euro. Cuidado. Entón, hai que ter claro hacia onde queremos ir. Rías Baixas fai 10 anos vendía o kilo de uva a 3 euros. Ahora está pouco por encima de medio. A diferencia é abismal. Entón, hai que ter moi claro hacia onde queremos ir. En base a eso, traballar. Nada máis. Preguntaban por ali. Sí. Esther. Sí, pregunte. Vale. A miña pregunta é a seguinte. Que pasou aquí cos plans de reestructuración de viñedo a partir do 2000 e pico, cando a administración se limitou única e exclusivamente o traballo burocrático por parte de outros entes que se tiñan que haber implicado no asesoramiento en cuanto a plantacións e demais, porque todos sabemos perfectamente que hai unha serie de factores permanentes que hai que ter en conta. Sin embargo, aquí todo o mundo foi por libre. Aquí falábase da formación, claro que sí que é moi importante. A formación é importantísima, pero se non se ejercen maiores controles, de nada nos vale a formación e que a xente vaya por libre.
Bueno, así de sencillo. Logo está o que é motivación. Vamos, eu fui un personaje que sí, me sentí moi motivado no seu día hacia os traballos de viñedo, como tamén é certo pois, que chegado o momento pois, que hai no desencanto, non? Por todas, por moitas limitacións, que aquí se falaron delas. Entón, bueno, digamos que a exposición que fixeches dos distintos temas, olha, moi interesante, eu, lógicamente, pois teño que entender que sí, que está ben, non? Pero a administración, volvo a repetir, creo que tiña que chegar a outro tipo de implicación máis seria, máis formativa, e, lógicamente, tamén exercendo uns controles en base ao que se fai. Porque aquí, en vez de mellorar o viñedo, fixeronse auténticas desfeitas. E non sei se a xente que está aquí é coincidente comigo ou non, pero vamos, eu pasei moita viña e desde logo que moitas labouras que se levaron a cabo leváronse mal feitas sin control ningún. Sobre todo, tendo tamén en conta certas variedades foráneas que se implantaron e que non se tiñan que haber implantado, por exemplo, etcétera, etcétera. Eu non sei se isto, digamos, a larga vai ter unha repercusión no sentido negativo en base á calidade dos viños, porque, bueno, nunca vemos, creo que eso de identidade, falar de identidade, é moi importante falar de identidade dos viños, pero hai que ter tamén un conocemento de estas cuestións que acabo de apuntar fai un momento. Bueno, ahora mismo. O tema queda plantexado, creo, non? Mais ou menos. Sí, eu no tema da reestructuración, eu non son a administración, por tanto, teria yo que preguntar á administración. Eu teño tamén a miña opinión sobre este tema. No que corresponde por o Consello, está claro, o Consello ten as súas competencias e o que plantexou, o que falas de variedades foráneas, este Consello pois non aposta por elas e, por tanto, Galicia tampouco. E, de feito, no último reparto que fixo de variedades ou na última regulación de variedades que sacou o Ministerio, todas as comunidades autónomas, digamos, que deixaron libre o tema das variedades, menos Galicia. Neso creo que se equivocaron, pero bueno, é unha opinión personal no tema. A cuestión é que este Consello Regulador están reconocidas as variedades que en Galicia están reconocidas e, como dicía un importante home da viticultura de Galicia nunha conferencia fai anos, pois fai anos no Bierzo, pois Galicia non se foi de putas. E ese era o título da charla ou da exposición, era El Bierzo se va de putas, era así de claro e conciso. Porque o Bierzo nun momento dado apostou por a Merlot, a Cabernet, a Pinot Noir, a Xirá, é dicir, as variedades que se van con todos. E perderon identidade. Está claro que unha denominación ten que ter identidade, falaba un compañeiro aquí na mesa da Borgoña, de Bordeaux, da Champaña. A Champaña ten 3 variedades, non ten máis. As grandes denominacións do mundo xogan con 1, 2, 3 variedades, non xogan con máis. Por qué? Porque hai que buscar a identidade de territorio. É básico que un produto se recoñeza con un territorio, co que vai dar ese territorio en sí. A Ribeira Sacra pois xoga en tintos cunha variedade que é a Mencía e despois cada un pode facer plurivarietales ou pode facer outras variedades. De feito, pois, acábase de aprobar para que podan, digamos, vestir as botellas con outros nomes de variedades, os bodegueiros, dentro da normativa xeral, que é moi restrictiva nesto, é dicir, que poucas opcións che deixa a normativa xeral para facelo, pero sí temos ligado o viño tinto a unha variedade que nos dá identidade e os viños blancos a outra variedade que nos dá identidade. Por eso entendemos que é básico, con esa línea traballamos, non ten nada que ver a viticultura cos problemas e cas cousas mal reestructuradas e mal feitas que se fixeron, que coincido, pero non ten nada que ver a viticultura da Ribeira Sacra hai 20 anos a hoxe, absolutamente nada que ver. Nos empezamos tendo mitad blanco, mitad tinto, tendo palomino a mitad das variedades, e hoxe o palomino, por exemplo, é unha variedade que nesta denominación se quitou da denominación. É dicir, houve un avance tremendo dentro das problemáticas que houve en todo isto. Fai anos fomos a Champaña, e un exemplo, é dicir, acaba de dicir, o ano pasado pagouse a uva
a 6 euros na Champaña. Bueno, a 5,70 e pico. Pero a cuestión non é como se paga. É dicir, que se pagou a iso. Senón é como teñen regulado eles para chegar a iso. E en Francia existen 3 figuras. Existe o produtor, o elaborador e o negocián. O negocián aquí non existe, porque aquí cada un encárgase de fabricar e vender. Ali en Francia eses tres apartados, o negocián, todos xogan o mismo e consideran nese sistema que cada un, según os cartos que se xoga, debe ter a mesma responsabilidade, a mesma rentabilidade. A uva na Champaña está dividida a terra en 3 tipos de terra, o Cru, Gran Cru e Premier Cru, non? Entón, cada unha das uvas que se producen nese espacio que está delimitado ten un precio, o 100%, o 90%, o 80%, despois dependendo das calidades. Pero o kilo de uva, que é o que vamos, eles consideran en Francia que a uva non pode valer máis dun tercio do precio final da botella. Por qué? Porque senón quitamos unha pata para promocionar. Entón, a uva o ano pasado pagouse, bueno, números redondos a 6 euros, 5,70 e tantos. É que miña sogra é unha emigrante en Reims, capital da Champaña. E vou ali algunhas veces e a verdad que é un territorio ben bonito e pa aprender deles. Entón, eles meten a uva nas bodegas e a uva liquídase a un tercio do precio medio de botella de champán que se saque ese ano. Co cual, garantizas que as 3 patas, unha pata que é a produción, outra pata que é a elaboración e outra pata que é a promoción, levan un tercio do negocio, porque hai que estar promocionando continuamente. Pero eles teñeno perfectamente estruturado. Ese é un exemplo, é dicir, falamos de copiar, hai que copiar dos que van diante. Procuramos pois ir vendo cousas dentro da nosa realidade como fan eles. Claro, na Champaña unha viña non se vende, pero se vende vale 1 millón de euros. Por qué? Porque é a rentabilidade a 10 anos desa parcela. Entón, as cousas son bueno, hai que ter un horizonte para mellorar o máis posible. Para min ese é o meu exemplo, é dicir, ojalá chegáramos a ter esa estruturación, pero bueno, estamos aí, é dicir, nós acabamos de empezar e hoxe por hoxe é rentable, pero bueno, hai que ir camiñando neso, pero creo que unha das patas fundamentales nun territorio é manter a singularidade, é dicir, calidad está claro, é dicir, calidad ten que telo todo, é dicir, dentro desta botella de auga ten que haber auga, é o que vai haber, é dicir, ten que haber auga, e dentro desta copa de cristal, pois ten o que ten, é dicir, é un cristal. Ao final, calidad é recibir o que espera recibir por o que pagaches. Esa é a cuestión. Ahora, como chegas nun viño a que unha botella de viño valga pois 1 euro, 10 euros, 100 euros, 1000 euros, ou 10.000 euros. É dicir, pois con moito tempo facendo as cousas ben, é como un nome dunha persona, é como un nome dunha estrutura, lógrase ao cabo de moitos anos facendo as cousas ben dunha determinada maneira. E nós, pois, estamos, e o viño en general en Galicia, estamos nos albores, nos empezos de ir nese camiño. Coido que se está facendo relativamente ben. Eu estou para falar da Ribeira Sacra, pero, bueno, saliu a colación aquí en Rías Baixas que hai 10 anos vendían a uva a 3 euros e agora venden a menos d'1 euro. E por qué? Porque non foron capaces de regularse. A Champaña, unha das cousas que teñen é que eles xogan con un tercio da produción. É dicir, teñen un máximo de rendimento, pero o ano que hai máis uva dese rendimento recóllena, entran nas bodegas, pero non hai que liquidala. Pode, despois, a bodega e o viticultor irla liquidando en anos posteriores que pode haber menos uva. Pero non ocasiona un problema económico estrutural no sector, porque teñen ese colchón regulado para facelo, é dicir, chegaron hasta a controlar esas cosas. E agora, como necesitan máis uva, montaron un grupo de expertos para ampliar 2.000 hectáreas a Champaña. E levan 10 anos traballando. E van a decidir. É dicir, no ano que ven decidirán onde se planten 2.000 hectáreas máis. Que pasa de ser un terreno agrícola que vale pouca cousa a valer 1 millón de euros.
bueno, pois son capaces hasta de estruturar unha cuestión dese tipo. Eu non me imagino que pasaría aquí se plantexamos unha cousa desas con unha finca agrícola de golpe. Hai uns expertos que dicían, no, plantas aquí e automáticamente pasa de 0 a 1 millón de euros. Habería tiros. Non sei. Algo pasaría. Pero que eles levan 200 anos. E nós levamos o que levamos. E creo que se están facendo cousas que impensables. Se falamos hai 20 anos da estrutura do viño galego, é dicir, hai 20 anos o Ribeiro vendía 30 millóns de botellas, Valdeorras vendía 15 millóns de botellas, o Monterrey tiña unha cooperativa que vendía 15 millóns de botellas. 20 anos despois Monterrey vende 2 millóns e pico de botellas, Valdeorras vende embotellado a mitad do que produce, o cual son uns 3 millóns de botellas. O Ribeiro meteu ano pasado 12 millóns de kilos, é dicir, uns 10 millóns de botellas, e Rías Baixas pasou de 0 a 20 millóns de botellas, 20 a tantos millóns de botellas, a Ribeira Sacra de 0 a 4 millóns e pico de botellas. É dicir, isto é un sector que é de carreiras largas, é dicir, a viticultura é un maratón, non é unha carreira de velocidade, é facer as cousas con un criterio durante tempo e estruturarse, e Rías Baixas teria que facer, pois, claramente neste momento e dicir, canto vendemos? 20 millóns, pois, en vez de 12.500 kilos hectárea, 8.000. Para equilibrar. Eso é un consello regulador. E no que desde politizados, pois estuveron moi politizados os consellos, eu como exemplo xeral, é dicir, nós tuvemos que ir a dúas eleccións, unhas veces contra un grupo e outras veces contra outro, pero, bueno, este creo que é un consello absolutamente ao marxen da política, sin duda ninguna ao marxen. A maioría, ou gran parte dos de Galicia, o mismo porque a nova lei precisamente garante eso, é dicir, antes de a nova lei, o presidente do consello designaba o conselleiro, e agora elíxese por o sector. Entón, é un cambio sustancial no formato de traballo. E bueno, e é ben certo que en algúns sitios pois ainda elixiron a algún funcionario, algo co que eu estou na vicepresidencia dos Consellos Reguladores de España e digo, eu estou en contra de sindicalistas e funcionarios de presidentes de consellos, porque ningún deles representa a realidade do sector. O sector representa, eu quero que me represente alguén que se xoga os cartos como a min. Despois que lle bota quen queira e que sea do equipo que lle dé a gana. Pero que se xoga o mismo camino. É dicir, este é un sector económico e, por tanto, nun sector económico, é dicir, o presidente do Colexio de Médicos non é un albañil por garantizar a independencia, é sempre un médico. Yo do colexio non sei, de carniceiros é un carniceiro, non é un albañil tamén por o mismo. Entón, o sector do viño, pois, como en Galicia, falaba Canas ao principio moi ben, é dicir, isto hai 20 anos, pois aí que todo facía o viño da casa, eu fago o meu viño e tal, pero agora é economía. E isto hai que meter dentro da botella, pois, a cultura, o arte, a historia, a paisaxe, todo eso, para poder vendelo máis caro. É dicir, chegas a Burdeos e enseñan hasta onde pisou un romano hai 2000 anos e teñen ali unha pedreña de aquí, pisou un fulanito de tal e non sei que, para cobrarche dispor e dicirche que a botella vale, pois, 10 euros máis. É dicir, eso temos que aprender deles, é dicir, meter dentro da botella esas outras cousas que faga posible que a podamos vender mellor. Pero tamén tendo claro que temos que axustar o mercado que temos ao que producimos, porque senón pois acabamos facendo dunha cousa que é moi rentable, pois algo que non é rentable. E xa metidos nesto, pois tamén por pedirlle algo ás administracións, o sistema cooperativo, a ver se alguén colle un día con sentidiño e lle dá unha volta ao sistema cooperativo. Non pode ser que nunha mesma estrutura unhos xoguen o tutella e outros a verisca. É dicir, non pode ser. Temos que xogar o mismo. É dicir, unha das grandes ventaxas que ten a nosa denominación é que non ten cooperativas, co cual todos xogamos ao mismo. Hai unhas estruturas anacrónicas que fai que eu que sei, pois, por exemplo, que as cooperativas teñan representación por o feito de que son cooperativas, cando isto é un sistema económico. É dicir, un viticultor é viticultor independentemente de que lle venda a unha SA, a unha SL, as mete para a bodegadil ou unha cooperativa. E unha cooperativa é unha bodega, independentemente que sea cooperativa, SA, SL, autónomo, ou que sea. É dicir, oiga, é unha bodega. E, por tanto, temos que xugar ao mismo. E temos que ter
a mesma estrutura, a mesma forma de liquidacións, as mesmas formas de pago e as mesmas axudas, porque senón hai uns que xogan a unha cousa e outros que xogan a outra, e ao final acaba distorsionando todo. E os resultados, pois témolos, miramos en algunhas estruturas en Galicia, pois témolos aí, non son precisamente un exemplo a seguir. E iso non quere dicir que eu este en contra do sistema cooperativo, senón que hai que darlle unha volta en algunhas estruturas. Alguna pregunta máis? Alguna cuestión máis? Bueno, eu non che vou contestar a responsabilidade de outros. É dicir, podería dicir por que motivo se perderon en Galicia os miles de hectáreas que quedaron debaixo das augas dos embalses? Pois esa pregunta teria que facer a alguén que non son eu, porque eu non tomaba esa decisión. Europa. No. Bueno, a cousa iba para min ao final. Pero o Consello, vamos a ver. Vamos a ver, o Consello non ten competencia na reestructuración de viñedo. E, por tanto, cando se lle plantexou ao Consello meterse nesas áreas, dixo que non, porque por unha cousa moi sencilla, é dicir, é meterse en algo no que non tes competencia. A competencia do Consello é garantir que un produto que se mete nunha botella está producido por uvas que se producen dentro dun territorio e ten unha calidad que marca o seu regulamento. E cos cartos que lle sobran facer promoción. Non ten outra competencia. Ninguna máis. E meterse, pois, en seguros agrarios, en reestructuracións, en cousas desas, é meterse en algo no que non ten competencia. E podemos debatir por que se plantou aquí, porque os marcos de plantación é un 30 ou un 40, a cuestión de... Eso é unha cuestión, digamos, de estrutura dun espacio territorial. Non se pode plantar igual nunha zona dunha pendiente dun 40, dun 30, dun 20, nun llano, que nunha pendiente dun 70%. A cuestión é cantos kilos por hectárea hai nun espacio. Se vamos aos marcos de plantación, entraremos en Burdeos, onde hasta teñen tractores feitos especialmente para poder andar por arriba das cepas, porque teñen un marco de plantación de 1 metro por 1 metro. Esa non é... Eso é un tema de como estrutura o viñedo según eu considero. A cuestión é cantos kilos por hectárea fago. E despois, o Consello non é como o caso da administración, a mamá administración, que lle ten que ir arreglar a casa a cada un. Cada bodega, cada industrial, ten que saber o que quere facer. Que produto quere facer. A quen yo compro. A ese que lle compro exíjolle que me faga o que eu quero. É dicir, pero alguén vai comprar uns zapatos sin probalos. É dicir, é que son unhas cuestións de concepto. É dicir, aquí parece que os demais me teñen que facer o meu traballo. E cada un ten que facer o seu traballo. Se eu quero un tipo de uva determinada para o viño que quero facer, teño que ir ao que ya compro e dicir, eu quero esta uva, e se non me das, non xa compro, como a cando vas comprar uns zapatos, un vestido, uns pantalós. É exactamente igual. Si lle parece ben, pasamos a outra pregunta, porque isto é como isto das pezas separadas, non? Parece un pouco isto unha peza separada, se parece ben, pasamos a outra pregunta. Sí. Digo, para que pregunte todo o mundo e podamos falar todos, non? Sí, eu quería facer unha pregunta a Xoán sobre o concepto ese de non sei se é de promoción conxunta ou de control conxunto. É dicir, últimamente, supoño que non é inocente, están saindo, pois, moitas noticias sobre a posibilidade dunha denominación de orixe viños de Galicia ou viños do noroeste atlántico. Xosé Manuel agora decía que un consello regulador dedícase a controlar o que vai dentro da botella e co que lle sobra a facer a promoción. Non sei se o que expresache antes era unha opinión personal ou era da asociación da que eres presidente. Tedes algún tipo de concepto xa definido desa proposta? É dicir, só é para a promoción,
esas historias que, bueno, van saindo ahora de Vinos de Galicia tamén levarían control ou é unha idea todavía sin definir? Vale. A mí realmente no me corresponde ni me corresponderá legislar ese tipo de historias, ¿no? Yo simplemente vengo y libremente, porque me ha invitado, expongo una idea, ¿vale? Que no sé la repercusión más allá que pueda llegar a tener o no, ¿no? Pero sí es verdad que esto daría para otro debate en cuanto a lo que acaba de decir ahora también José Manuel, que los consejos reguladores, o sea, están para certificar una calidad y con el dinero que sobra promocionar. Bueno, realmente creo que llegado a este punto, siglo XXI, deberíamos revisar las bases de lo que son los consejos reguladores y las denominaciones de origen, porque esto ya es como el valor en la mili, la calidad ya se presupone. Entonces, creo que las funciones de los consejos reguladores y denominaciones de origen deberían ser otras, más enfocadas a la promoción, desde luego. Es una opinión, ya te digo, muy personal. Y yo estoy completamente de acuerdo en lo que estábamos comentando antes, que tiene que haber un paraguas común de promoción. Es que es insostenible. Es insostenible. Y además, no sé si habéis estado este año en Alimentaria, en la feria, cuando subes por arriba y lo ves desde arriba, lo único que ves son marcas de comunidades, o perdón, de denominaciones de origen. Entonces está Tierra de Castilla y León con un stand enorme, La Rioja un stand enorme, Galicia un stand no sé qué, tal y cual. O sea, multiplicándonos todos y todo a gasto popular. Coño. No puede ser. Yo antes lo decía, al político no le podemos pedir pasta. Esto tiene que ser un negocio rentable. Entonces, antes hablábamos como ejemplo de la Cinque Terre, que es un paraje maravilloso, súper bonito, pero no es todo lo rentable que a mí me gustaría. Me gustaría más fijarme, por ejemplo, en el Douro, que sí es mucho más rentable, en Borgoña, que es mucho más rentable, en Champán, que es mucho más rentable. Entonces, sí es cierto que tenemos un paraje bonito, pero hay que ser rentable también. Entonces, yo creo que la ADO tiene muchísimo trabajo que hacer por delante, ¿no? Yo creo que debería, o sea, llevamos ya casi 50 años, o no más, ¿no? Desde los años 40 creo que fueron las primeras en España. 30 y pico, ¿no? 34. Desde el año 34. Pues llevamos ya casi 100, ¿no? Llevamos 80 años con las DOs. A última regulación. Sí. Vamos, en las anteriores. Pero me parece que nos é un momento cumplir unha función fantástica que era precisamente esa, regular y marcar un baremo de calidad. Es decir, tú con el marchamo de tu DO automáticamente quería decir que ese vino cumplía una calidad mínima que se exigía. Pero yo creo que esto se ha quedado desfasado. Es decir, hoy en día cualquier productor hace unos vinos de una calidad fantástica. Con el Google Earth, cualquier tío en cualquier parte del planeta es capaz de ver dónde tiene las viñas, cómo las tienes, cómo no las tienes, etcétera, etcétera. Entonces creo que las DOs deberían tener una nueva regulación y adaptarse más a los tiempos, ¿no? y a lo que sus socios, por así decirlo, los viticultores, esperan de ellos. Es que lo que te había entendido era sacar la función de promoción de los consejos reguladores y llevarlas a otro organismo más global. Era lo que te había entendido, no es eso lo que planteabas. No. ¿Alguna cuestión más? Pero que no estaría mal, claro. O sea, es decir, o sea, yo lo que veo es que nosotros no podemos ir como DOs promocionándonos, deberíamos ser un organismo. Sí, perdón, tienes razón, claro. Yo creo que el organismo debe ser Galicia, debe ser la Xunta, o quien sea, pero no 20 DOs pequeñitas, que luego dentro de cada stand, vamos a decir, haya uno de cada, pues eso no me parece mal, eso me parece muy bien. Pero bueno, yo creo que tiene que ser de otro modo, ¿no? En los tiempos que corren no podemos seguir así. Vamos a ver, te poñer de exemplo alimentario. Houve unha reunión, hai un concepto de vendelo en conxunto, Galicia, eu estou absolutamente de acordo, é dicir, a promoción hai que facela en conxunto. Pero ir xuntos non hai remexidos, é dicir, volvo ao mismo historia. Entón, hai un exemplo, é dicir, a veces nas promocións hai un concepto precisamente porque se fai sin asentar na realidade de cada sitio, de dicir, vamos facer un stand tipo, con unha estrutura tipo. E vou dar uns datos, porque claro, estaban plantexando de cara a facer cosas deste formato. Entón, a Ribeira Sacra estuvo en Alimentaria, nun sitio preferente, con 200 metros cuadrados, e ali tiñamos representado, pois, por aí o 60% da produción da DO. E había 4 formatos de estrutura de promocional, porque a nosa realidade é esa, temos bodegas grandes, medianas, pequenas e moi pequenas. Entón, as bodegas grandes colleron un espacio que necesitaban para eso,
As medianas, pois un espacio adaptado a elas. Outras máis pequenas, pois tiñan un mostrador de 1 metro que lles permitía ir por un precio máis módico, e despois os pequeniños, pois podíamos ter ali as nosas marcas, tiñamos un espacio se queríamos facer negocio para estar ali e recibir algún potencial comprador, e tiñamos unha persona do Consello que daba a degustar ese viño, non alguén que non soupera falar desa bodega, sino personal do Consello, que explicaba o viño, a bodega e todo iso. Se algún membro deses quería estar por ali, pois tiña un espacio con oficina para poder facer negocio ali. Rías Baixas, todopoderosa comparada con nós, que é 5 veces máis, pois tiña bodegas no stand da Xunta, bodegas solas, bodegas no outro stand que poñía Rías Baixas. E outro da Diputación, o sea, é un cachondeo. E outro da Diputación, co cual, pois había unha dispersión que non se sabía moi ben. Monterrey tiña un xilote ali nunha esquina que tampouco que eu casi non o dou nin encontrado. Pero se me permites que te interrumpa, efectivamente, non, contalo moi ben, entón, efectivamente Rías Baixas é un sin Dios. Claro. Pero ti, porque estás vendo desde aquí. Pero se ahora ti o ves desde Corea, o que van a Ah, dicir os sin galegos teñan ali un sin Dios montado. Desde Corea, por outro. o coreano que ven ao sitio, o chinés, o americano, ven ao sitio concreto. É dicir, ese en alimentaria non me preocupa, porque ese se vai chegar ao sitio porque se quere ver a bodega de non sei quen, e o viño de non sei canto vai a chegar porque ten unha información. O problema disto é que ese espacio que tuvemos diversificado gastando un montón de pasta por diferentes lugares pudo ser perfeito con a mitad da pasta. Ese é o problema. E, por tanto, además de estar en alimentaria, pues podemos estar na Opus Wine ou podemos ir a Vinesco a Burdeos. É dicir, esa é a cuestión. Non que non me identifique, porque o comprador americano ou outro vai chegar ao sitio, ese non se equivoca de lugar, nin o stand pode estar naquela outra punta que chega ali, porque el vai a facer esa compra. É dicir, non ten problema de chegar a ese lugar. Pero si podíamos ter, pois, por exemplo, que non tiñamos unha sala de presentacións como tiña a Rioxa, precisamente porque cada un tiñamos un espacio, un cachiño de cousas. Cual Rioxa? A Rioxa ou a Rioxa Alavesa? Porque esos son outros. Sí, bueno, pero eses poden permitirse Rioxa Alavesa, Rioxa tal e o que sea, porque son 54.000 hectáreas. Entón, a dimensión que teñen permítelle facer esas cousas. Pero nós, pois teríamos que ter, que sei, unha sala de presentación como esta, e chegaba para todos os produtos galegos. Pero eso podemos ter se estamos todos alrededor dun espacio, como León, Castela e León, que tiña pois un espacio de presentación onde ali pois podía facer unha cousa destas. Claro, os demais non podíamos porque tiñamos un trociño. Non era posible telo. Entre todos é posible. Aí sí que é onde cabe esas cousas conxuntas de dicir, pois vamos a estar todos nesta isla, neste espacio, co cual vamos a ter uns servicios comuns entre todos. Ahora, eso non significa que digamos, no, é que aquí vamos vender Galicia. No, o americano que ven buscar un viño ven buscar a marca de non sei quen da Ribeira Sacra, a marca non sei que do Ribeiro, a marca non sei que do outro lado, ou ven comer o teu restaurante. Non ven comer a Galicia, ven comer o teu restaurante, ou o de outro. Ahora, si é certo que para vender a restauración galega, pois é moito máis fácil que vaiades cada un en cada sitio, que vaiades todos os cociñeiros e montedes un gran escaparate da cociña galega. Aí sí, aí é onde estamos absolutamente de acordo. Neso. É dicir, que en vez de ir a unha feira ou a dúas, pois poderíamos haber ido a non sei cantas ca mesma pasta. Aí é onde hai que conxugar. Se non hai máis cuestións, levantamos agradecendo a súa presencia a dos ponentes, por suposto. Eu creo que o debate do viño dá para moitísimas máis convocatorias, sobre todo neste marco, nesta comarca, e seguro que en próximas citas veremos se podemos ver aquí máis encontros, máis debates e máis cuestións. Moitísimas gracias.